Ro capitán acaba de aterrar. Vai camiño do cohete para coñecer algúns dos astros do espazo. Corre, corre, Ro capitán, que despega o teu cohete rosa. O teu próximo destino é a atmósfera. Ro capitán escoita aos tripulantes do cohete falar dun meteorito e pregúntase: que é? A quen pode pedir axuda? Ao ordenador voador. Axudádelle a Ro capitán a chamalo. Airbook, Airbook. Hola, son Airbook. Encantado de vervos. Os meteoritos son rocas que se moven polo espazo e poden chocar cos planetas. Airbook agrega: aquí tedes unha imaxe dalgúns anacos de meteoritos que apareceron. Brillan moito. Na súa viaxe no espazo, Ro capitán ve un montón de estrelas e interrógase: que son? Airbook responde ao instante: as estrelas son bolas de gas moi quente. Todas xuntas forman galaxias. Airbook engade: Ro capitán, invítote a que olles esta galaxia plasmada en papel. Na súa viaxe, Ro capitán ve a lúa de moi preto e pregunta: que é? Queredes sabelo? Airbook responde rapidamente: a lúa é o satélite natural do noso planeta. Brilla grazas á luz do sol. Airbook agrega: ten varias fases: lúa chea, crecente, minguante. Que vos parece? Por último, Ro capitán non pode rematar a súa viaxe sen informarse sobre os planetas. Este di: que son? Airbook responde ao instante: os planetas son bolas de gran tamaño que dan voltas a unha estrela, ao igual que o planeta Terra co Sol. Airbook engade: os planetas poden ser gaseosos ou rocosos e mira a cantidade de cores que poden ter. Gustan vos? Ro capitán volve á Terra encantado. Descubriu un montón de astros, tamén chamados corpos celestes ou elementos espaciais, e despídese. Ata outra! Created using Powtoon.